Entón, probamos. Probamos, a? Ai, que me deron a casada que me ayudar a cantar. As ruderas de Ñedarbo non me queren axudar. Ai, la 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 la, la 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 la. No quedaba decidida, no me la doy una brecha, no me bailen de directo, corazón no me deja. No me bailen de directo, corazón no me deja. Día que me volven, a día que no miren, la cama niña no nada, tengo que comer. La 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 la, la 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 la. Vila da Igrexa é o lugar de nacemento de Rosa e Dolfina. Naceron na segunda década do século XX e as dúas viviron aquí a súa mocedade, desenvolveronse aquí como cantareiras, que non era algo central na súa vida, pero sí que era unha parte importante recoñecida pola veciñanza de Cerceda e dos arredores. Elas aprenderon a cantar e a bailar da súa nai e da súa avoa. A Dolfina, hai que dicir que era tía de Rosa. Desenvolveron esa actividade nos traballos comunais, nas fías, nas segas, neses traballos onde se xuntaba moita xente. Rematado o traballo, despois de tomar a merenda ou a cea, pois alguén sacaba unha pandeireta ou se poñía a tocar con calquera obxecto que fixese ruido, un sacho, un prato, e facíase unha festa, unha fuliada, como lle chamaban aquí, na que a xente tocaba, cantaba, bailaba. Entrai ao baile morena, entrai ao baile salada, entrai ao baile morena e a facela foliada. E vai de rondiña, e vai de ronda, e vai de rondiña a noite toda, a noite toda, a noite toda, e vai de rondiña, e vai de ronda. Hoxe, Alex, Leti e Maseu imos ir de recollida. Ides nos acompañar para ver como recollemos hoxe. O primeiro é preparar os apetrechos. Cámara, grabadora, libreta, como non, unha pandeireta. Por ahora non temos ni idea de onde vamos ir, así que vamos meter no maletero un variado de instrumentos. Imos empezar por un pandeiro cuadrado, un pandeiro redondo, lata, pandeiretas e unha sartén, que nunca veo mal. Vamos cerca, porque chove. Temos a mesa aí de lado, traso... Imos para arriba, que me fai... Pois se está así chovendo, tal a mellor ir así bastante cerca. Valdudura. Pois sí, Veña. imos alá por Valdudura. Ala, todo para ti. Anota aquí logo, Valdudura. Vamos lá. Eu chamolle xeración túnel á xeración de meu pai, a xeración dos nacidos despois da guerra, que foi a xeración a que criou a xeración de miña avoa. A xeración de meu pai foi criada en galego, aprenderon todas as tradicións que serviran ás xeracións anteriores, e esa xeración túnel é a xeración que, cando tiñan 20 ou entre 15 e 20 anos, emigraron á cidade. E eles asumiron que o cambiar de escenario tiña que cambiar tamén de personaxe. Entón, deixaron de falar galego, deixaron de cantar en galego, de bailar en galego, e empezaron a adoptar outros costumes, outras tradicións inventadas que crearon eles realmente. Foi unha xeración que creou unha forma de vivir na cidade. Eu, con 13 anos, tiven un punto de inflexión. Non en tanto como entrar no grupo como tocadora, como pandeireteira, porque a mí o que me encantaba era cantar. Na miña casa sempre se cantou moitísimo, meu pai cantaba, entón, bueno, o de cantar era algo que tiñámolo metido no corpo. Pero onde tiven eu o punto de inflexión, e houve un punto de inflexión tamén global,
foi, no meu caso, con 13 anos, na aldea de Imende. Estábamos nunha acampada, fomos á aldea, eu estaba tocando a pandeireta malamente, saíron os señores que estaban xogando as cartas tamén e puxeronse a bailar a ribeirana. Sentía que aquelo era propio, era meu, pero estaba fora de min, era como que o lugar onde nacín, o lugar onde vivía, estaba afastada, da lingua galega na Coruña, por suposto, estaba afastada das falas e estaba afastada do coñecemento de que a música de grande parte de Galicia, de microhábitats ou de zoas, como pode ser Bergantiños, que estaban impregnadas de señoras, de mulleres, de nenas, tocadoras, compositoras, eso era un verxel. Para min foi un punto de inflexión a nivel amor pola música e por todo isto, pero tamén a nivel como me construía eu como persoa. E foi nos anos 80 cando unha xeración deses pais empezaron a escribir libros sobre xogos tradicionais, sobre cantigas tradicionais, sobre costumes tradicionais e a falarnos desa vida que tiveran os nosos avós e que os nosos pais coñeceran, pero non transmitiran. Unha desas familiares, que para min é como unha familiar, foi Dorothea Schubert. En 1978 apareceu por aquí unha musicóloga suiza, viña con unha bolsa do cantón de Basilea, andaba por toda Europa buscando cantigas, melodías arcaicas. Naquel mes de xullo de 78 apareceu por Santiago. Traía unhas cantas cantigas un intento de transcripción e así foi como comezou a nosa relación. Traía aquel programa de facer durante 2 anos recollas de música por aquí, non só en Galicia, senón en España tamén, de feito pasada antes pola Serra de Gata, pero topou aquí unha vena importante de cantigas e foi como decidiu quedarse e eu animeina. Dorothea chega á Vila da Igrexa no ano 80. Eu tiña 3 anos e non me enterei de nada, nin sequera a familia se enterou de que había unha muller recollendo cantigas. Simplemente un día Rosa, que vivía na Coruña con nós, colleu o tren na Coruña, chegou aquí ao apeadeiro da Vila da Igrexa, onde aínda paraba o tren, porque había unha muller que quería falar con elas, con Adolfina e con Rosa. Quería falar do que cantaban cando eran mozas. E fixeron bastante memoria, porque ese día cantaron 200 coplas para Dorothea. Agarrado? Bailar agarrado, sí. Pero non ten nada de... Chaman o valse. O valse, O valse. E tamén se bailaba por aquí. Sí, ves, así. Sí. Gusto agarrado non son. Toca un pouco. Adiante, para acá. Que me besas con outro, non me perdas o cariño. Porque me besas con outro, non me perdas o cariño. E donde fa moito lume sempre queda un rescaliño. E donde fa moito lume sempre queda un rescaliño. Dedicouse a recorrer prácticamente toda Galicia en busca de bons informantes. Foi así como xurdiu o cancioneiro. E así estivo aquí, compaxinando primeiro o traballo de campo e logo combinaba eso co traballo de gabinete, que era a transcripción das melodías e a transcripción das letras. Nesto axudeille moito tamén. E así foron saindo diversos volumes. Un cancioneiro que é un libro con partituras moi estranas, non son partituras normais, son partituras un pouco para especialistas, digamos. Eu tardei tempo en comprendelas, en comprender a trascendencia do cancioneiro moito máis. E é verdade que había xa cancioneiros, pero quedaba ainda moito por recoller, eran bastante incompletos. Digamos que o cancioneiro de Schubert ten esta vantaxe, que ten as melodías, as letras, transcritas, e logo tamén a posibilidade de escoitar o informante tal como interpretou a cantiga no momento en que foi recollida. Ela tiña moito interese en que se mantivese, en que se conservase todo aquel material. Cedeu a colección inteira de discos onde estaban as cantigas
ao Consello de Cultura Galega e fixo outra donación, ou fixemos, neste caso, entre ela e eu, unha donación aquí ao Museo do Pobo Galego, o APOI. Sobre este cancioneiro despois seguiu traballando moitísimos anos despois. E axudada por Concha Losada, fíxose aquí unha base de datos por un lado coas melodías, por outro coas letras, cos informantes, con todo. De maneira que agora é moi doado recuperar pois unha cantiga. O cancioneiro se considera, din por aí, a Biblia dos cancioneiros galegos, non? Agora que me puxeron a pandeireta na man, se me peta na cabeza, tocarei ata mañán. Rosiña cantaba ben, Dolfina vaina seguindo. Así fai a boa nena, que do amor se vai rindo. Sí, por favor. Vale, pois vou preguntar eu aquí e vos salir logo. Venga, falamos. Aquí había unha permuro. Ai, vaya. Ali naquela Casa Blanca, hai unha muller que ali anda aquel coche dele. Vale. Creo que vi meterse unha persona. Sí, que era nesta casa. Non sei se era nesta... No, eso era un payote, pensa nesta. Non hai ninguén. Pero creo. Hai outro. Non se convida. E Carmen, que accede perfectamente, dixo que estaba almorzando e que, sigamos, que ela, todos que sepa, que ela foi ás ruadas cando era nova, tocaba pandeireta, cantaba, bailaba, facía todo, e aquí arriba. Cando empecé a formarme en etnomusicoloxía e música tradicional, empecé a preguntar e a falar con uns e con outros, con xente que tocaba, como Dubi Bamonde, que tamén ten un arquivo de música tradicional, e con xente do mundo das asociacións, xente de Xacarandaina, por exemplo, xente de IAR, que son dúas asociacións da Coruña onde se bailaba e se tocaba. Foi esa xente que me falou de recollidas, de xente desas asociacións que foi ás aldeas a gravar a persoas que lles cantaran e que lles bailaran. Empezamos a recoller polas aldeas. Eu salía do instituto, collía un autobús e onde vía unha aldea, pois en Arteixo, pois chegaba a Arteixo, vía un roeiro, pois alo iba. A expresións sonoras, de coplas, de xeitos de cantar, de xeitos de bailar, unha lingua así concreta, o transo en colectividade, todo iso, eu síntome tan agradecida de ter vivido iso marcou a vida completamente. Cando me din cales son os teus referentes musicais como compositora, eu digo, as señoras das aldeas. Hola. Hola, encantado. Bueno, aquí as cantareiras de Benvibre. Bueno, pois nós queríamos saber destes cantares que había de algún tempo. Porque de quen aprendían estes cantares? Salía de nós. Sí. Tú mira, aquelas cantas tan que eu sabía, teño nun papel así chego lá na casa. Pero eu, claro, agora no momento non me acordan todas, pero podíamos cantar toda a noite unha diante da outra, sabíamolas todas. Pero como eran esas ruadas? Pois se xuntabas un local, se íbamos cas pandeiretas, cada un dábamos un tanto cada unha. E íbamos indo así coa cada historia. Tocaban dúas en dúas. Dúas solas, eso se bailaban. Que se tocaba antigamente nas ruadas? A muñeira? É a jota, é a samba, é a pita. Unha che de cousas, mi máis. Ay Manuel, vente comigo a bailar ao cuartel. Ai, ao cuartel, ai, ao salón. Ai, Manuel do corazón. E dalle daqui, e dalle dali, por debaixo das mantas, por riba de ti, por riba de ti, por riba de ti, e dalle daqui, e dalle dali. Para cantar como a min, para
para cantar como a min, para cantar como eu canto. Eu non canto por cantar, nin pola gracia que teño. Canto por aliviar corazón de tanta pena. O cantar do arrieiro é un cantar moi baixiño. Vouche dar a despedida, no corazón dunha cereixa. Como mei de despedire, se o corazón non me deixa. Íbamos nosotros, íbamos a recoller as aldeas, eso facíamos montaxes nos grupos nas asociacións, dun xeito moi modesto, pero pensamos que era importantísimo que eso estivera difundido. Entón, dunha maneira moi modesta, fixemos un selo discográfico e no 97 editamos o primeiro volume que era Raiceiras. Nese volume atópase de todo, pero claro, están as tocadoras con nome e apelido, bueno, nomes, lugares. Despois tamén editamos Músicas sen Fronteiras, que isto estamos falando do 2004, que estas son as tocadoras de Xirarga, da zona de Avión, e aquí hai tocadoras e música da raia galega máis da raia portuguesa. E logo fixemos este disco tamén, onde quen está aquí son tocadoras, pero xa tocadoras non da tradición oral, sino xa persoas que aprenderon en clases, non? Pois están as de Xiradela, pero claro, teñen unha pegada moi directa con todo o que recollíamos. Parecíanos que o mundo tiña que escoitalo, e que tiñamos que ter eses referentes como construción nacional tamén, non? Como identitaria. Señoras e señores, aquí seguimos no programa Luar, son as 11:10 da noite. Non sei realmente o que están facendo, pero nos explica. Mercedes Peón, moi boas noites. Boas noites. Dinos, que Mira, o que traio nesta ocasión é unha estampa preciosa, porque esta xente viviu antiguamente, cando eran mozas, as ruadas das fías. As ruadas das fías era cando fiaban, facían todo isto que estades vendo agora, todo o proceso da tasca de todo, non? E entón, os homes, como sabían que as mulleres estaban facendo isto tal, e as mulleres a levaban agachadas as pandeiretas, era cando facían ao remate a festa foliada, a ruada, que é o que nos van a presentar hoxe aquí. Outro punto de inflexión tremendo foi cando esas señoras chegaban ao lugar, bueno, elas sentíanse unhas artistazas que era o que eran, pero cantaban dende as 11 da mañá ata as 11 da noite. Pero levaban, claro, traían toda esa carga cultural, toda esa linguaxe, e para elas era unha festa dende que chegaban, dende que collían un autobús, viñan a Touro e expresábanse ali. E aí houbo un recoñecemento, porque o aparato de verificación, que era a televisión, verificou que aquelo que estaba vendo a xente valía. Preguntamos nunha casa máis, por si acaso tomamos outra. Vale. Eu aquí nunca cantei, vivo meu atrevimento. Por ser la primeira vez tomarei conocimiento. Tabaquetería non chan de faltar, a mulla se encarga de ir a buscar. Porque se non vai, xa che ten encima o plan y plim plan.